Pois eu son Marina, son de Vigo de toda a vida e agora mesmo vivo no Valmiñor, que é ali ao lado. E actualmente me dedico á música, son violinista de música tradicional e tamén mestra. Pois o noso proxecto chamase Abril, é un dúo de música tradicional, folk. Eu son a violinista e Claudia, a miña compañeira, é a cantante e percusionista de percusións tradicionais, pandeireta, pandeiro. Eu tamén fago coros, cantamos así un pouco as dúas e, pois eso, é un dúo de música no que intentamos investigar un pouco sobre as fontes tradicionais e atopar cancións así, intentar escoitar os audios directamente das señoras e das informantes que as cantaban e de aí intentamos modificar todo o que sexa posible, crear armonías un pouco máis modernas e traelo un pouco ao noso estilo e cousa. Aquí as residencias, o que vimos facer, como este ano tiñamos pensado comezar a gravar o noso primeiro disco, o noso primeiro álbum, pois aquí vimos un pouco a comezar a facelo, a pensar un concepto que una todos os temas que xa prácticamente temos montado, acabar de atar cabos na parte musical tamén, entón vamos a empezar a poñer en práctica o que sería o novo disco e o como levar ao directo ese disco tamén. O espazo é maravilloso, é un pazo xigantesco cunhas zonas exteriores espectaculares, ademais cuadra unos bo tempo co que as estamos aproveitando moi ben. Tamén se nos ofreceron formacións moi interesantes, como, por exemplo, onte tivemos unha formación con Marcos Petete sobre, bueno, nos axudou un pouco a nosa actitude encima do escenario e como desenvolverse un pouco mellor e así. Hoxe temos tamén despois unha con Anastasia de técnica vocal e así cousas superchulas. E mañá unha con Xulia Feijó sobre, bueno, ela é non musicóloga, entón sobre un pouco todo o que falábamos das recollidas, as referencias das informantes, compiladoras e todo eso. Para presentarnos é bastante doado, a verdade. Tivemos que escribir un dossier sobre o noso proxecto e que nos gustaría facer aquí e facer a inscripción, que me parece que tamén é bastante sinxelo, o sea que, sí.